a comentar la parte práctica de la regeneración. O sea, una vez esto fue por medio de un proyecto y cómo los erizos que compramos, bueno, la empresa de Antonio Muñoz, pues los utilizamos en el mar para recuperar las poblaciones de erizo. Y pasando ese tiempo. Bueno, os objetivos do proxecto consistiu en recuperar as poblaciones de erizo do mar na costa da costa da zona de explotación da zona séptima. E dentro desta, el sector que va de Punta Lagosteira a Dique de Abrigo, mediante a introducción experimental de erizos de mar procedente de criadero, de hatchery. Este proxecto foi aprobado por Consellería de Mar en base a las ordes de proxectos colectivos e financiado polo Fondo Europeo Marítimo, polo FEN, para a conservación, restauración e diversidade dos ecosistemas mariños. El ámbito territorial da zona está dentro dos límites geográficos de la zona séptima, que va desde Punta Langosteira hasta Punta Segaño, y están siendo explotados por dos cofradías, la Cofradía de Pescadores de A Coruña en un plan conjunto y la Cofradía de Barallove, en la que hay 4 zonas de producción: de Langosteira a Dique de Abrigo, de Bastegueiro ao Perebe de Sada, de Perves a Praia Centroña e do Espigón de Ares a Punta Segaño. A zona elegida para a reservación do presente proxecto localiza na ensenada de Xobos, e na península da costa da zona da Torre, pertenecente ao sector A que expuse antes. Estas zonas que se caracterizaban históricamente por ser unha zona moi rica en producción de erizo, pero debido aos problemas medioambientais derivados de fundimentos de bosques petroleros como Urquiola en el 76, el Mar Egeo en el 92 y el Prestige en el 2002, y el estado de sobreexplotación de los bancos fixeron que a población de erizos disminuyeran hasta la práctica desaparición. Ahí se puede ver los efectos que causaron las dos. El de la arriba de la derecha es el hundimiento del Urquiola y el de abajo el del Mar Egeo, que es justo la zona en donde se hizo la primera regeneración de erizo. O mergullador realizando a evaluación das zonas. Perdón. Na realización das mostras se aproveitouse tamén para recoller información sobre descriptores da Directiva Marco sobre estrategia mariña, RETESCIT. Os descriptores relacionados foron diversidade, especies autóctonas, saúde dos toques explotados, integridade do solo mariño e lixo mariño. Aí vienen algunhas fotos da realización da mostrase. Elección das zonas de repoblación. Unha vez realizadas as mostrases, analizamos os resultados para determinar as zonas máis adecuadas para a introducción dos exemplares no medio mariño. As zonas seleccionadas deben poseer unhas características importantes para o éxito da habitación dos juvenis, como son, se buscou zonas que históricamente se caracterizaran por ser unha zona moi rica en producción de erizos, que tuviese unha facilidade de acceso a la zona repoblada, de forma que se pudieran realizar os traballos programados con a maior facilidade posible. Se buscou que tivesen características de sustrato e batimetrías adecuadas para o asentamento de juvenis, onde este se encontra unha rápida protección. Zonas con pouca profundidade, zonas con sustrato rochoso que fosen cantos rodados, que tivesen sitio para esconderse. E despois outra cousa importantísima tamén é que tivesen disponibilidade de alimento. Esas son as 3 zonas nas que se escolleron. Antes da introducción dos juvenis no medio natural, hubo que realizar un agudecimiento das zonas de repoblación por medio da colocación das zonas de asentamento, limpezos de restos antropóxenicos, así como control de depredadores. As tarefas de conocimiento, limpeza, así como a liberación dos juvenis no medio, os realizaron el colectivo de recolectores de la Cofradía de Pescadores. En algunas de las, en función de los mostreos,
había zonas que prácticamente no existían los erizos. Entonces, para facilitar el asentamiento, lo que se hizo fue un traslado de individuos adultos. El traslado de individuos fue procedente de bancos limítrofes y zonas de reproducción de las zonas de reproducción juvenis del laboratorio. Con esta actuación tuvimos como objetivo que os adultos den protección aos juvenis frente aos depredadores, favorecendo o seu asentamento e supervivencia. Tanto os servizos juvenis de laboratorio como os servizos procedentes de traslado previa sementeira foron monitorizados para coñecer as súas características e seguir a súa evolución no tempo. Aquí se ve unha embarcación dos recolectores facendo a sementeira de ourices procedentes do traslado. Unha vez feito todos os pasos da decretación de diversidade e acondicionamento, foi o da sementeira. A reparación realizouse pola compra de 43.000 unidades de erizo de dous clases de tamaño, de menos de 1,5 e máis de 1,5. As sementeiras realizáronse durante o ano 2020 na Península da Torre con 8.000 unidades e no ano 2021 na Ensenada de Suevos con 35.000. Aí están as caixas do traslado do ourizo ás zonas de sementeira. A lista da sementeira foi suministrada pola empresa Agafres, que ten as instalacións no Peirao de Sada, polo que o traslado de juvenis hasta a instalación de hatchery, a zona de sementeira, realizouse no mellor tempo posible. Os traballos de introducción no medio do mariño realizarse en condicións meteorolóxicas do mar moi boas para facilitar o asentamento dos juvenis. Aí se están, na propia instalación da hatchery, se están introducindo nas caixas para o traslado. Nas caixas de traslado se poñía como unha cama de algas, de macroalgas, se poñía unha cama de erizos, unha cama de algas e outra de erizos, así, hasta, non estaban cheas de todo, para que non sufrían o menos posible. Aquí se ve o camión isotermo baixando as caixas do camión e introducíndonos na lancha aquí unha mostra dos ourizos. A metodoloxía empregada para a realización da sementeira foi o seguinte: unha vez na zona de reprobación fondeuse a embarcación, o mergullado encargado da sementeira baixou para acondicionar e localizar a zona de sembra e unha vez seleccionada os servizos juvenis entregáronse ao mergullador por medio de caixas levándoas ao fondo e as sementaban. Aquí se ve as accións que acabo de comentar, pasando as caixas e o mergullador sementándolas no fondo. Seguimento das repoblacións. Esta é a última parte do proxecto. Unha vez establecida a población, realizouse o seguimento e monitoreo dos individuos para identificar o éxito da operación. O seguimento de repoblación realízase por medio de dimensións para ter un recollemento da zona mediante filmacións e avaliar tanto o estado dos ourizos como na área no que foron sementados. Outro método é a captura dunha mostra da población que sirva para estudiar as súas características morfométricas e coñecer a súa evolución no tempo. As mostaxes realizáronse a semana da introducción dos ourizos no medio, ao primeiro mes da sementeira e ao terceiro mes. A partir da mostaxe do terceiro mes, tense programadas mostaxes cun período trimestral. O seguimento das repoblacións tense pensado que duren entre 3 a 5 anos. Aquí se está, collendo os cálculos, se colle da mostra da saranda, se mide que se volven a botar ao mar. Na repoblación realizada no ano 2000 na Península da Torre, ata a data da sementeira, no mes de agosto, realizaron 5 mostraxes. Na filmación realizada no seguimento da repoblación, podese ver, nas distintas mostraxes, podese ver como os juvenis estaban asentados e non se detectou presencia de esqueletos de ourizo. Aquí hai parte das imaxes do vídeo, eran pertencentes á última mostraxe, ao mes de agosto. No mes de agosto a maioría das macroalgas xa desapareceran e os erizos con bon tempo saíron
dos escondites onde estaban comendo, estaban perfectos, se vían perfectamente desde a embarcación. Estas fotos pertencen a mostrarse da última mostrase. Aquí poño, na seguinte táboa preséntase a data de cada unha das accións co objetivo das mesmas e un resumo dos datos obtidos. Unha gráfica coa evolución da distribución da población e a evolución das cortes identificadas das que se pode seguir a súa evolución temporal. Aquí están as datas que se fixeron en toda a repoblación. Se sementou o 30 de 7, se fixo un control previo na hatchery. Se realiza a sementeira o 31 do 7, se fixo un control o 11 do 8, un control ao mes do 21 do 9, e o 10 de 11 se fixo o primeiro control collendo unha mostra para coñecer as características que tiñan en ese tempo, que foron 4 meses. Partimos dos erizos dunha media de 28,58. No 10 de 11 tiñan un crecemento, tiñan unha lonxitude media de 47,46. No seguinte mostrase, que foi o 9 de abril, tiñan unha talla de 50,67. O 26 de 8, o último control, que pertencían ás fotos que mostramos antes, pois tiñan unha media de 57,30. O 56% dos erizos no que decimos a mostrase xa tiñan a talla legal, os 55 milímetros. E aquí na gráfica que está aquí á dereita é un pouco, a gráfica de baixo é a distribución das poblaciones de cada unha das mostrases, e a gráfica da dereita son as cortes que se van seguindo no tempo. Que resultados esperamos? A incidencia do proxecto nos recursos mariños e medioambientais foi moi positiva, xa que nos permitiu devolver un ecosistema ás súas características naturais antes da separación de ourizo de especies asociadas, coñecer o estado actual da biodiversidade mariña nas zonas elixidas onde se levou a cabo as repoblacións, obter o método máis adecuado para a recuperación das poblacións de erizo de mar e contribuir así a aumentar a biodiversidade no ecosistema. E coa recuperación do ecosistema da población de erizo facilitará o mantemento das especies marisqueiras e xa que logo o uso tradicional das áreas de actuación en consonancia co bo estado das poboacións. Trátase, pois, dun proxecto que permitiu recuperar a biodiversidade da zona, tanto do ourizo como das especies asociadas. O proxecto axudou a caracterizar a biodiversidade da costa afectada e establecer modelos de xestión que garantan, desta maneira, a consecución do objetivo principal do proxecto, que é a recuperación ambiental desta área, e probar novos xeitos de xestión que poidan ser extrapolados a outras áreas. Por último, os agradecementos á Consellería de Mar por aprobar este proxecto en base á orden de axudas, proxectos colectivos que nos permitiu recuperar a biodiversidade do ecosistema de ecosistemas mariños, a empresa Garrafés pola súa implicación no proxecto. De igual modo, quero expresar o dito agradecemento aos mergulladores armadores das embarcacións participantes nos distintos traballos, sin os cales este traballo non sería posible. Moitas gracias.